Bos días, José. De onde es? De onde son? Da provincia de Coruña, dun pueblo que se chama Cariño. Como recordas a túa vida en Cariño cando eras neno? Ui, cando era neno. Pois, cando era neno andaba chamando nas vacas, nos terreos, leváballas a pastar, a comer. A comer, iba á escola algunha vez, algún día. E como era a túa escola? Foi unha escola pequeniña onde habíamos uns 30 ou 40. Pequena. Cando remataches a escola, que camiño escolliches? Que camiño collín cando rematei a escola? Pois fun de axudante de albañil, dar servicio, ladrillos, cemento, unha cousa esta. E por que viñeches a Londres? Porque vin a Londres, porque a muller me quixo que viñera que viñéramos pa Londres, pa Inglaterra. E viñemos pa aquí. En que ano chegaches? Chegamos no ano 65, junio do 65, o día 20. Cal foi o teu primeiro traballo aquí? Meu primeiro traballo foi nun bed and breakfast, alí de jardinero e de xardiñeiro, se debe dicir. Xardiñeiro e axudando a facer a limpieza. En que ano empezaches a traballar no colexio español? Empecé a traballar o 1 de xaneiro de 1977. E os teus primeiros anos no colexio foron difíciles? Moi duros, moi duros. Por que? Porque tuven que montar eu soliño as clases, as aulas que lle chamades, mesas, sillas, armarios, subilas e baixalas, que era diferente ahora, que daquela eran departamentos máis pequenos, que estaba por renovar. Que recordos tes do alumnado que empezou no colexio? De alumnado? Como recordas? Dos primeiros que chegaron. Sigue recordando a todos? Sí, pero sí, algúns sí recordas, que xa son abuelos, xa están os netos aquí no colegio. Había moitos galegos? Moitos, moitos. Este edificio se comprou porque pediron moitos os galegos, que había aquí moita xente gallega, que tuvemos a suerte que o embajador era Fraga Iribarne, outro gallego que se foi o que se interesou por isto. E que recordos gardas ti tamén dos profesores? Bos e malos. Houbo bos e houbo moi boa xente tamén. Ben, todos bos, máis ben. E bueno, é verdade que hai un misterio aquí no centro, unha historia así. Iso é un conto meu. Ah. Iso foi un conto meu sempre. Pa poñerlle medo aos pequenos. Que é o que máis vas botar de en falta no colexio? Que botar en falta? Ai, Dios mío, moitas cousas. Moitas cousas. É que son moitos anos. Aquilo de levantarse temprano, de preocuparse pa abrir a porta que non haiba ningún fallo. E ora, pois a dormir. Dende cando está aberto Cañada Blanche de Portobelo? Cañada. Desde o outubro do 82. Entón antes, onde estaba o colexio? O Cañada estaba en Greenwich. Ese era o Cañada Blanca. E este abriu o 10, o 7 de enero do 77, pero Instituto Español de Emigración. Ese era o nombre de que tuvo hasta o no 82. No 82 entonces é cando hai clase aquí por primeira vez. Como... No, no. No 79, abríronse as clases de bilingüe hasta sétimo, no 79. E seguían as de complementaria, pero antes eran complementarias nada máis, de 6 da tarde, de 4 da tarde a 9 da noite. A 9 da noite. Sí. Moi ben. Pois moitas gracias pola entrevista. De nada, encantado. Encantado.